O Coliseo Noela acolle mañá venres a gala de danza da Escola de Danza Noela da Asociación Amas de Casa de Noia. O venres a actuación realizarase ás 8:30. Por outra banda, o día 29 de xuño ás 9 no Teatro Coliseo Noela, Teatro Profesional a Cádiz, coa compañía Il Maquinario, que representará a obra Perplexo. As entradas están á venda online á banca. Tamén estarán na billeteira do teatro o propio día da función unha hora antes do seu comezo. Ata aquí as novas do día, deixámolos agora co bloque deportivo. Pasen, boa noite.